producto novo da Xouxere, que está con unha vida bastante intensa, e no caso dos dous autores brasileiros que temos aquí, non? Entón, creo que están de parabéns, non só por organizar o lanzamento de hoxe, sino tamén pola propia vida da editora, non? Entón, ese era Edi Xustiza e a Més, creo que están facendo un bon traballo en ese sentido, non? O Marcio presentaba o Ronaldo dunha perspectiva un pouco confusa, pessoal, entón eu teño que colocala un pouco máis, digamos, endereitada, por dicer, digamos, que se trata de un libro, de un traballo do Ronaldo que tivo momentos de aproximarse a ese traballo e de refletilo como produtos diferentes, xa que surxiu esa etiqueta, vaime ser moi útil, non? Porque facendo algunhas pesquisas, en fin, por aí significa basicamente googlear, que o que desde este lado do Atlántico podemos facer con pouco tempo, digamos, vemos que Ronaldo apresentas habitualmente como ensaísta, poeta e editor da Confraría do Vento, non? Parece que é unha desas definizóns como son consultor cultural, por exemplo, non? E hai varios nesta sala que creo que encaixarían nesa etiqueta. Dentro dese ensaísta, os traballos que encontramos son traballos académicos, porque él ten unha tese de mestrado que é tamén este libro. Entón, aproximarse a este libro como un produto académico que foi defendido en febreiro de 2010, me decía onte, que será a data que aparece no texto disponível nun PDF, por tanto, accesível, é a data de 2009 que é cando se fan os depósitos deste tipo de produtos. Por tanto, o Ronaldo pensou a vía excéntrica de unha perspectiva diferente, aínda que é o mesmo libro con pequenas mudanzas.